Ola, son Cristóbal de Gañamós. Moitas e moitos de vos tedes escoitado estes días este revuelo que hai co tema da xestión económica do goberno municipal, de que si vai ben, si vai mal. Bueno, a realidade é que as noticias non son boas. A situación económica do concello é desastrosa. E non é que o diga Gañamós, que o digamos nós, incluso que o diga toda a oposición en bloque. É que o di a tesoreira e a interventora. E o din nuns informes contundentes alertando ao desastre que nos leva a señora Arévalo e o seu partido coa súa nefasta xestión económica. Nuns informes nos que avisan que de que seguir así non habrá diñeiro nin para pagar as nóminas dos traballadores municipais, nin siquiera para pagar a débeda bancaria. Nuns informes nos que alertan que se está pagando dun xeito tan extraordinario como é a través de recoñecementos extrajudiciais de crédito as facturas de auga, de luz, de teléfono do ano pasado para que non nos corten e nos deixen sin o máis básico. A interventora vende a reflexar na súa liquidación de que o peche do exercicio do ano 2017 foi negativo, case 1 millón de euros de remanente negativo na tesorería. E ademais se deixaron sen pagar case 3 millóns en factura. Estos case 3 millóns de euros que quedaron sen pagar de facturas a proveedores do ano pasado, agora hai que ir a toda presa a facer recoñecementos extrajudiciais de crédito. Levamos casi a un cada mes para poder pagar aos proveedores que nos ameazan con cortar o suministro, con denunciarnos, e outra parte desos 3 millóns vai nun plan especial para pagar en 2019. E temos o orzamento de 2018 e o futuro orzamento de 2019 xa tocados, porque máis dun 10% do orzamento vai ter que ir para pagar a débeda xenerada no 2017 por a mala xestión económica da señora Arévalo. E a ver que pasa no 2018. En período preelectoral, o despilfarro pode chegar a colapsar a economía do concello. Nós saímos avisando deste desastre, alertando de que a señora Arévalo e o seu goberno estaba maquillando as contas, cando a realidade é que a situación económica é desastrosa. Como se maquillan unhas contas? Bueno, hai dos xeitos de maquillar unhas contas: uno, inflando os ingresos; dos, escondendo o gasto. Como se inflan os ingresos? Bueno, a mesma interventora xa avisou de que se están inflando os ingresos nos orzamentos, que se están inflando os posibles ingresos por tributos para soster no papel a política económica da señora Arévalo. Claro, logo, cando ven a liquidación, aí os ingresos son os reais. Pero para seguir maquillando, manteñen case 4 millóns de euros de incobrados de 2016, 2017, 2015, 2014, de recibos de IBI, de outros impuestos ou tasas que claramente non se van a poder cobrar, que a mesma interventora avisa e alerta de que hai que darlo como incobrado e non seguir manterlo como posibles cobros, porque é máis que dudoso de cobro todos esos recibos impagados no seu día, e que ano, cuanto máis tempo pase, máis caros que son incobrables. Pero claro, se de repente esa bolsa de 4 millóns de euros que non ha depurado o goberno interesadamente, agora depura, a débeda se dispara e mañán está aquí Montoro intervindo o concello, e ao día seguinte impostos polas nubes e os servizos que presta o concello aos veciños ao mínimo. Outro xeito de maquillar as contas é o famoso caixón de facturas. Isto consiste en as facturas que chegan dos proveedores, metelas nun caixón a reposar e deixalas aí unos cuantos meses e ir sacándolas. Así como nos chama un proveedor queixándose, amenazas de corte de suministro, amenazas de denuncias, e sacando as facturas.
ou se están registradas agora teñen que ter o aprobado do concelleiro de turno, con lo cual están no caixón esperando a que se sean aprobadas. Mentres non corren os plazos, e ainda así tardamos o triple do que marca a lei en pagar. Neste caixón pode haber 3, 4, 5 millóns a saber. Se nas próximas eleccións cambia o goberno, dende logo vai levar un bo susto cando abres os caixóns. Por que agora o maquillaxe non foi capaz de disimular o peche do exercicio de 2017? E atopámonos con un déficit de 1 millón de euros, porque o maquillaxe non o tapa todo. Todo debaixo da alfombra, chega un momento en que a alfombra ten un bulto ínfimo que non se pode disimular. E ainda nos queda por diante todo 2018, no que a señora Arévalo va a tirar a casa por la ventana, porque estaremos en periodo preelectoral e vendrán gastos e gastos e gastos. Non queremos ser tremendistas ni catastrofistas, pero se isto non o paramos, se isto non cambia, as consecuencias van a ser moi graves para todos os veciños e veciñas de Mos.